Paseando por este claustro de Fonseca, baixo esta chuvia e estes arcos, podería dar a impresión de que o noso invitado de hoxe é alguén do mundo da historia ou da literatura, pero nunca pensaríamos nalguén vencellado ao mundo do deporte. Sen embargo, ten algo das tres cousas. Un historiador vocacional, un devorador de libros, un gran amante dos viños e un deportista de élite. Hai máis de 10 anos que entrena o Obradoiro. Vamos a estar con Moncho Fernández e da súa man coñecer algo máis da súa vida profesional e desta apaixonante deporte. Sí, coñezo a Moncho Fernández, o do Obradoiro. Sí, o adestrador do Obradoiro, que está gañando todo agora. Sí, Moncho Fernández. Coñezo, sí. Daqui de Santiago é un home que comunica ben, debe ser que tamén comunica ben cos xogadores, parece. Enfadase moito a veces, que é moi irascible, pero bueno, eu penso que a xente quere ben, sí. Bueno, porque é moi afable, sabes? Ele é así moi afable, non parece un adestrador a uso, sabes? É un así como moi coloquial e moi de aquí tamén. Pareceme un tío estupendo, a verdad, sí, sí. Pareceme que é un tío bastante cabal, que fala con claridade as cousas. Sempre fixo moi boas fichaxes. Sempre colleu xente que non a coñecía ninguén, acabou saltando para o Madrid, para o Baskonia, para equipos grandes. Pois que a verdade é que é impresionante que un adestrador desa calibre teña entrenando o equipo de Santiago. O mellor entrenador para o Obradoiro neste momento. O primeiro equipo que adestrei era Ponte Pedriña, La Jarra, que era unha cervecería que había lá en Santiago de Chile. Hai un sacrificio moi grande por parte da familia. No caso da miña dona, por exemplo, ela deixou o seu traballo, a súa carreira, por estar conmigo, o meu carón. Sempre digo aos meus xogadores, e iso fai moi fácil o nome do equipo, que Obradoiro en galego significa lugar onde se traballa. Ti durmes ben antes dun partido? Sí, sí. Durmo peor despois. Seguramente moitos dos que están vendo o programa non saben que as primeiras canastas foron 2 caixas de melocotóns. Claro. Sí, Por eso se chama básquetbol, non? E había que subir con unha escada cada vez que metías o cesto. A quitala. Cagón dice, oye, e se facemos un furado? Ese gancho de Luic, ese é un xesto que casi está... De Luic, de Clifford. Claro, desaparecido. Se tiveras que facer unha definición así lixeira do baloncesto... Bueno, pois vai tirar de tópico, é un deporte para listos. Non é un tópico, é unha realidade. Bueno, estamos no claustro de Fonseca. Aquí, sempre Fonseca, se que se fundou a Universidade de Santiago de Compostela, non? Bueno, ou polo menos agora mesmo é a sede do reitorado, non? E foi, bueno, ou é un sitio especial dende o punto de vista arquitectónico, ademais, que é un sitio moi bonito, é unha das pezas do Renacemento máis bonitas que temos en Compostela. De que foi a idea de empezar a entrevista contigo aquí, de vir a unha biblioteca? Foi tú ou foi de produción? Ou foi falando contigo? Porque moitas veces pregunto, onde queres estar? Un sitio cómodo? Eu son onde vou acomodo e vou onde me mandan, non? Pero penso que seguramente ten que ver cos meus gustos, non? E entón me escolleron... Pois ti estudaches historia, non? Estudiei historia, sí, señor. Estudiei historia. Xa fai moito tempo. Pero aquí, ahora vamos a estar na Biblioteca América, que creo, pues, a verdade é que casi me vas a ilustrar ti a mí, porque non teño nin idea. A Biblioteca América creo que foi un empeño dun compostelán que quería facer unha universidade hispanoamericana aquí, pero un pouco o empeño era que a España da época do século XX se enriquecera, se regenerara co coñecemento do americanismo todo. Bueno, o regeneracionismo é un movimento que precisamente aí a finales do 19 e principios do 20, non? E os vínculos que sempre uniron bueno, pues España con Latinoamérica están moi presentes, non? Eu cando estudiei a carreira, en primeiro de carreira tiñamos unha asignatura que era precisamente Historia de América, e lóxicamente cando falamos de Historia de América falamos de Historia de América do Sur, do Centroamérica, Centroamérica e Sudamérica. Sí, o que era... USA non existía para nos daquela.
Sin embargo, vendo unha vez unha exposición eu digo a Thyssen, porque o Museo Thyssen, pero chamolle Galería Thyssen, sempre me sale en femenino. Galería Thyssen sobre o mundo dos indios americanos, dos chamados Pies Rojas. Había uns mapas de 1600 e pico, todos feitos por españois. Claro. Un pouco, antes do desembarco, digamos, de irlandeses e de europeos. América, toda aquela América e España. Para mí foi unha sorpresa, é dicir, os primeiros exploradores da América do Norte, digamos, de lo que se conoce como México para arriba, había os mapas aí de 1600. A toponimia está aí presente, non? Sí, Pontevedra, California, Florida, Santa Clara, hai moitísimos nomes. As tribus indias do norte, que a xente non o sabe moi ben, pero siguen a ser países dentro do que é a Confederación de Estados Americanos. O sea, teñen leis propias, policía propia, impostos propios, son nacións dentro dos Estados Unidos, do que é o país dos Estados Unidos. Bueno, pues xa estamos, depois damos un paso polo claustro, vamos a entrar na biblioteca e vamos falar un pouco, porque creo que ti tamén és un gran devorador de libros, un gran amante de literatura. É certo, bueno, pues cando me preguntan polo meu principal hobby, a afición, sen dúbida, son os libros, non? Quedache tempo? Claro que me queda, porque ademais fago porque me queda, non? Sempre hai momento para ler, ademais, no meu caso, non só a afición, tamén é a curiosidade, que neso sí que é unha característica, creo que innata en min, quero saber, quero aprender de todo e nada mellor que un libro, non? Teu pai tiña unha imprenta, non? Traballaba nunha imprenta, sí, señor. E algo deso ten algo que ver? Pois seguro que ten que ver, porque dende moi cativo estaba prohibido, as faltas ortográficas na miña casa eran delito capital, claro, porque andaba ali cos tipos. Ali nas caixas aquelas, cos tipos, non? Sí, lembro perfectamente. E dende moi cativo os regalos sempre tiñan que ver cos libros, non? A mí pasaba igual. E cando cada libro que se imprimía naquela imprenta, nós tiñamos un exemplar na casa, non? E eso, pois, sí, seguramente que dai ben, non? Pero dende bastante novo tive moito amor pola lectura, pero sobre todo porque por ansias de saber e de aprender. É importante o que se di empezar a lectura de cativo. Estaba agora, cando estábamos acabando por ti, aquí rodeado de libros que ahora vamos ver, preciosos, un sitio maravilloso este, decía, claro, que eu dende cativo, dende pequeno, na escola, tiven libros de lectura maravillosos. Había un chamado Primavera, que estaba cheo de contos imaginativos, e SM tiña outro chamado Fantasía, que tamén estudei, leín nel sobre os 9, 10 anos, e dice, era un libro con as historias maravillosas, pero con moita imaginación. E claro, aficionaste a lectura, aficionaste a ler. Sí, eu no colexo lembro que tiñamos uns que se chamaban Senda, que había diferentes personaxes e ao longo do curso iban desenvolvendo aventuras e tal. E lembro tamén, antes que falabas do meu pai, libros de cando el ia ao colexo, que ainda estaban na casa, que era Historia de las civilizaciones, 100 figuras españolas, que eran biografías de xente, vendedores católicos ata, eu que sei. Sí, e entón, claro, lembro... Vidas exemplares. Exacto. Lembro aqueles libros, non? E aquel, bueno, aquel tempo cando íamos para a cama, que eu son principalmente o tempo cando leo, cando me acosto, sempre leo un pouquiño antes de dormir, e xa dende cativo, bueno, pois era o que facía, porque tampouco había moito máis que facer, non? Bueno, pois vámonos para dentro, vamos a abrir aquí. Esta famosa Biblioteca Médica. Creo que ese é o fundador, Merchindo... Busto, según reza aí, foi premiado pola súa... Que pasa?
O estás mirando... Sí, estaba a lelo, sí, leses, sí. Non, estaba a lelo cando me acheguei, porque como me comentaches aquelo, como che dixen, era unha persona moi curiosa, dixen, vou a comprobar que Manuel tiña razón cando me contaba todo Estos isto. deben ser todos, como dices ti, próceres americanos, porque Sí, aí sí, está... Libertadores, non? Tamén está por aí Sucre, Bolívar... Bolívar... Sí. Entre mármoles e bronces está un aquí, madeiras, pan de ouro, libros... Estucos, triglifos, isto é único. Para falar de baloncesto, é que non apetece falar de baloncesto, apetece seguir falando de literatura. Pareceme moi ben, eu tamén o prefiro. Ti leches a Enid Blyton? Home, Literatura claro, infantil? como non, Que era toda... más de los 5 de misterio, de aventuras... Los 5 e los 7 secretos. Os 7 secretos. Sí, ese eran os libros que había na miña casa, e penso que de todos os meus amigos, non? Sí. Que había o de Torres de Malori, algo así tamén. Torres de Malori, sí, bueno... Algo así lembro. Se facías un pouco máis pesado. Sí, pero eu... máis para, con perdón, máis para as señoritas. Así era, Sí, así era, porque as... A min a dos 5 gustame moito aquelo da pandilla, os misterios, o can, todo era... Sí, sempre había un rapaz amante dos animais. Sí, sempre. Eu porque aprendí era os desayunos ingleses. Jengibre. Tocino, cosas Sí, sí. Jengibre, eu quedeime con que isto de jengibre que non son un temos. día pedí a miña nai que me fixera un desayuno como en el libro. Aquí non hai deso, Manolo. Con caldo e... Con colacao e listo. Bueno, ti es estudiador de historia. Así é. Pero nunca exerceches como tal. Pois non, o certo é que... Bueno, exercín un tempo, pero moi breve, porque enseguida empecé co baloncesto de forma profesional, pero sí que no meu plan de vida estaba... Eu quería ser mestre, non? Mestre de historia. De historia, sí. E no meu tempo libre dedicarme a adestrar, non? E ao final... Pois a vida levoume ao contrario, non? O meu traballo, a miña profesión é o baloncesto, pero a historia e a literatura, os libros, todo que ten que ver ca pedagogía, todo ten que ver con ese mundo das aulas, chega a ser algo que sento moi preto. Eu sempre digo que ter un amigo que sepa historia, teña estudiado historia, é un dos luxos máis grandes que un pode ter, porque entre pasear, por exemplo, aquí por Santiago, unha cidade onde que se pode ter, e ir paseando como paseamos a maioría, que sí, que bonito, pero non podríamos dicirlle nada a un amigo, a un visitante. As veces somos un pouco pedantes, son pesados. Mira, no, a mí non me cansa. Pouco, non? A mí non me cansa. Eu tiño un amigo que en Nicaragua era un colaborador destos que nos anos 80 se foi a colaborar, iban abogados laboralistas, agrónomos, moita xente, e un deles era arquitecto e sabía historia. Claro. Entón, claro, darte, pois, algunhas veces facías por ali un viaxe pois a México, así. Entón, claro, collerte a Carlos, e que te empezar a falar das pirámides, que te relaxabas, tomabas un desayuno, fumabas un pitillo, e o resto do día xa yo confiabas a él, e estabas dando un paseo pola historia precolombina, dun xeito que decías tú, claro, é que se te quedaba mellor que si o leras, tío, que si tiveras que estudiar. Sí, bueno, eso que din, non? Que aquilo que che conta alguén que coñece unha das formas de que os coñecementos queden máis asentados, non? Na cabeza está demostrado dende un punto de vista científico, entonces é normal que seña así. E cando estudiades historia, que se estudiades toda a historia universal ou vos especializades? Bueno, claro, non sei agora, porque agora os plans cambiaron moito, non? Pero no meu tempo a licenciatura era Xeografía, Historia e Arte, non? E entón, tiñamos os 3 primeiros cursos un bloque xeral, e a partir de cuarto era cando te especializabas, e en cuarto collen a rama de Historia, e en quinto a especialidade en Xeografía, Historia e Arte de Galicia, que esa é a miña especialidade, non? E a tua etapa histórica do mundo de historia, da historia humana, cal é para ti a máis apaixonante? Porque todos, os que non sabemos, hai unha etapa en que estás enamorado de Egipto. Sí, é certo. De repente descubres a Roma, a República, sobre todo, e dices, estes tipos o que conseguiron camiñando en sandalias, patatín, patatán, vas descubrindo, pois, a formación do exército, calquera cousa. Depois, de repente, descubres, pois, a mellor, o Imperio Español, os ingleses, no 19, tal. Hai períodos distintos, todos moitos apaixonantes, non? Mas... Se me preguntaras fai uns anos, seguramente diría
a etapa contemporánea, non? O século XX, a revolucións, o este cambio que houve na sociedade. O antigo réximen quedaba atrás, como cambiaron, a velocidade que cambiaba todo, as guerras, os períodos de guerra, exacto. Pero agora de bello, entre comillas, estou a descubrir de novos clásicos, non? Grecia, Roma, e estou a atopar moitas respostas para a realidade que me toca vivir. O mundo que estamos a vivir agora estou atopando nese mundo. Como si se repetira a historia tal e como se... E hai moitas respostas para os problemas que vivimos hoxe en día, dende inmigración, dende radicalismos, desde fanatismos de calquera índole, pois xa atopo nos clásicos esas respostas, non? E por que non damos aprendido? Bueno, porque eu penso que vai na condición humana. Eu fago... Vai na condición humana. No meu pouco coñecemento, pero na miña intuición, fago dúas separacións culturais. Efectivamente, o que entendemos por a Europa occidental, chamamoslle das Termópilas para cá ou de Grecia para cá, es decir, esa cultura que temos greco-latina, sen dúbida, e con a influencia religiosa tamén do que é ese Oriente Medio, que se nos nota moitas cosas, e despois o que é o que chamo eu o territorio dos perfumados e das sedas, que para lá, para Asia. E hai unhas diferencias culturais e de forma que se manteñen ata hoxe, que son difíciles de unificar. Pero claro, e que ademais nós temos ese defecto que xa tiñan os incas, por falar de historia. A capital inca, Cuzco, significa ombrigo, non? Entón eles pensaban que era o centro do mundo, non? E os europeos, ás veces pensamos que somos o centro do mundo e o que ven diste o humanismo greco-latino, que de onde ven a nosa cultura, a nosa forma de entender os gobernos, a nosa forma de relacionarnos en sociedade. Esquecemos que hai miles de millóns de persoas, hinduistas, taoístas, culturas totalmente, pues miremos China, non, por exemplo, totalmente diferentes, formas filosóficas absolutamente diferentes a nosa, pero un pouco, como che digo, como somos a bella Europa e o centro e tal, esquecemos moitas veces que hai outros mundos. Sempre se di que un milagro da historia fora que non se atoparan o Imperio Romano, co que seguramente era naquele momento o dominio chino. Sí, e outros grandes imperios que quedan aí escondidos, non? Porque hai moitísimos, non sei, Camboya, antes falábamos das culturas precolombinas, etcétera. Bueno, claro, é que o mundo é moi amplo, hai moito máis alá de Europa, non? De lectura está claro, e de lectura deportiva tamén, de libros técnicos? Hombre, claro, sí. Pois mira, o último que leí non é técnico propiamente dito, pero é unha especie de biografía de Greg Popovich, que é un entrenador de San Antonio Spurs, aquí para a NBA, que leva máis de 20 anos ali adestrando e unha figura moi recoñecida porque, ademais de ser adestrador, antes foi espía e traballou... É que unha cousa así moi particular, non? Traballou, se non é pacía, para unha desas asencias... Un tipo intenso. Sí, un tipo intenso, que no ano 97, 98, cando se retirou, ainda era... Cando se retirou do exército, quero dicir, porque ele chegou a adestrar. Era co cargo de maior, unha cousa, é dicir, un tío que ademais é un apaixonado do viño, precisamente, por iso tamén me gusta moito este home. Pero, dende o punto de vista técnico propiamente dito, pois tamén leo cousas, pero, lóxicamente, no día a día, no estudio dos rivais, no noso estudio, estamos a traballar, digamos, na punta de lanza deste traballo. Había unha librería en Vigo, creo que era a librería de Cervantes, e unha vez chamoume a atención o escaparate. A mí as librerías me gustaban. E de repente veio un libro que decía... Rapaz, gustaba xogar o fútbol. Había un libro que se titulaba Aprenda a xogar o fútbol. E eu dicía, como que aprende a xogar? O sea, sería fútbol para dummies, ou algo deste. Claro, eu non sabía como se aprende a xogar o fútbol nun libro. Pero, efectivamente, algunha vez, depois, botando unha ollada a libros esos,
sí que se aprenden cousas. Claro, son experiencias, non? De xente... E ademais... Que te aporta un libro, por exemplo, mira, ese que me acabas de citar? Pois aporta máis experiencias de un home que ten que lidiar co manexo dun equipo, que ten que lidiar con bons momentos e que non se lle suba a cabeza, con malos momentos e arengar e levantar a súa tropa, por exemplo, non? Apórtame cousas destas. A profesión, eu sempre digo mesmo, a profesión de adestrador para mí é apaixonante porque é poliédrica, e que non se trata só de tiros, bloqueos e estas cousas, non? Que a psicoloxía, a pedagogía, a metodoloxía... Sí, nunha entrevista que se fixeron que fala... De feito, xa vamos a empezar a falar un pouco de baloncesto, porque... Bueno, estaría ben levar un pouco orden, porque, como che contaba antes, eu entrevisto a moitas especialistas de distintas cousas, pero non sei de todas esas cousas. Prácticamente non sei de nada. Como decía un amigo meu, sou Suso Medal. Fago de todo, pero todo fago mal. Sí. Aprendí de todo, maestro de nada. Exactamente, pero buscando un pouco o que significa o que é o mundo do básquet, primeiro que me ocorreu foi a mirar quen inventara o básquet. Non decía, cando se inventou, porque sí, se fala de que un tipo aí en Canadá... James Naismith, sí, señor. Pois, de repente, un señor que inventa un xogo para sitios fríos. E eu decía, pero eu sempre vi, a primeira vez que empecé a ver xogar baloncesto de cativo era ao aire libre, en campos de terra, as pelotas botaban mal. Claro. Pelotas de fútbol. Con pelotas de fútbol. Cun reglamento extrañísimo, porque había aí, decía que había eran 13 normas. Sí, as primeiras. Había unha que me chamaba a atención que decía, se un equipo comete 3 faltas consecutivas e outro ninguna, concédeselle un punto. Todo eso varía. Bueno, o baloncesto precisamente o que un deporte, si penso que ten tanto éxito precisamente porque é moi cambiante e adaptativo aos novos corpos, ás novas épocas, aos novos xogadores, e é un deporte que dende aquelas reglas primarias, bueno, evolucionou pois moitísimo. Penso que se erguera Naismith pouco coñecería, non, daquel deporte que inventou. Claro, que a veces falar estas cousas contigo, pois que vas estés empapado desde sempre, pero seguramente moitos dos que están vendo o programa non saben que as primeiras canastas foron 2 caixas de melocotón. Claro, sí, por eso se chama básquetbol, non? E había que subir con unha escada cada vez que metías o cesto. A quitala. Que algún dixe, oye, e se facemos un furado? Eso é unha evolución, que caia pelota sola. Como aqueles furados que contaba Gila, non? Faltan os furados dos cañóns. Claro, cañón, pero sin furado. Sin furado, pois igual que as cestas. Había que subir cascada, sacalo e... E esa afición, onde naceu? Ten algo que ver peleteiro? Sí, o colexo ten que ver, sí. O colexo ten moito que ver, pero tamén é certo... Condiciona un pouco o patio, quero claro, dicir. E cando éramos cativos no barrio xogábamos a todo. Xogábamos o fútbol, xogábamos o baloncesto, xogábamos as olimpiadas, que chamamos saltar, correr, pum, por ali, por abaixo. Pero o meu cole peletero é un colexo moi basquetero. Tiñamos un profesor, ademais, Pepe Casal, que era unha persona que estaba super involucrada e nos traía sempre moitos xogadores. E, ademais, coincide, cando eu teño 16 anos, aquela xeración que gañou a medalla de prata en Los Ángeles, que foi como unha cousa increíble, non? Para España, e foi o primeiro boom do baloncesto, e a min gustame decir que son fillo desa medalla de prata, non? E entón, pois por unha casualidade tamén da vida, a min, que era moi mal xogador, e que me gustaba, e me se gustar o mundo do deporte, lóxicamente, surdiu a posibilidade de adestrar a un equipo do meu barrio que non tiña adestrador. Oye, se te pos ti, Quen era? Pois eu poñome, pois o Ponte Pedriña, non? Nos chamábamos, Sociedade Deportiva Ponte Pedriña. Como eran as cores. Pois mira... Sempre me chama a atención. Pois mira... Quer dizer, vamos facer un equipo. Claro. Como vestimos? Pois foi unha cousa porque nós, claro, tivemos que acudir a Sociedade Deportiva Ponte Pedriña de verdad, que era un equipo de fútbol de veteranos, non? Que eran os que xogaban aí os fines de semana, claro, e eran os que manexaban, nos cativos que íbamos a manexar. Oye, que necesitamos soporte burocrático, non? Entonces nos integraron no clube, e claro, unhas camisetas e algo e tal. E entón, alá o presidente, que ademais era o adestrador do equipo de fútbol, dixo, non te preocupes, deixo de miña man. E nos chamamos, o primeiro equipo que adestrei era Ponte Pedriña La Jarra, que era unha cervecería que había lá en Santiago de Chile,
en Santiago y vestíamos, nunca me esquecerei, pantalón azul y camiseta amarela, porque era a que tiñan na tenda de deportes, tiñan 12 desta, esta que hai. Pum, pois aquelo, se non vestiríamos con outras cores, É seguro. alucinante, cando eu tamén, sobre os 14, 15 anos, andábamos un grupo de chavales en Colla, así mestrados, a monte. Sí. Esa edade en que tens que decidir ou se seguir roubando pinos por aí, fruta, ou te asentas un pouco. Entón, para sentarnos, fixemos, o maior fixe un equipo de balonmán, Sí, ao mercado. San Martín de Colla. E, exactamente, bueno, como van ser as cores? As cores van ser esta, pantalón azul e camisetas verdes, esas que había son as que había, en el ¿no? Sport. Sí. En ese momento había cantas, 11 camisetas verdes. Pues Bueno, venga, hai un equipo moi... Non me quero trabucar, pero penso que hai un equipo moi mítico que é o Juventud de Badalona, que todo o mundo coñece no mundo do baloncesto. verde e negro. Claro. Pois era as telas que había na mercería. Nese momento, Había como hacer. verde e negro. Oye, facemos con isto, pois con isto. E así visten de verde e negro. Bueno, pois entón, creo que tes un despacho, claro, ali nas Sí. instalacións de Fonte do Sar. Hai unha Despacho especie de só así sala, moi remombante. sala de trofeos. Bueno, Sí, ali temos vamos ao sitio cómodo e falamos intensamente. Ali estaremos. Que quero que me expliques que é o famoso pase cero. O paso cero. O paso cero. É paso cero. Paso cero. Bueno, pois eso xa me explicas alá. Moi ben. Pois vamos alá, Encantado. vamos a donde Veña. se fai baloncesto. Veña, vamos a... We love that basketball. They're playing basketball. We love that basketball. Bueno, así que este é o despacho dun entrenador da Liga CB. Bueno, sí, a verdade é que o eufemismo de despacho está ben, pero sí, bueno, o despacho onde traballamos, botamos horas... Aquí despachas, Bueno, entendes? sí, aquí traballamos vos moito tempo. repartides o espacio. Aquí estás ti, pero aí me contaban que hai 4 Sí, axudantes. están... Pois sí, os tres axudantes técnicos e o operador físico. Vivimos aquí todos neste espacio moitas horas. Que realmente que traballo fan? Pois, bueno, ese traballo que hai detrás do que non se ve, non? Porque hai moito traballo de análise propio, moito traballo de análise do rival, os adestramentos hai que preparalos, hai unha metodoloxía, facemos moitas reunións previas. Moitas veces a xente pensa que, bueno, non só veña esas 2 horas que botan aí pola mañá e logo xoga un partido e Xa está tal, non? listo. Hai moito traballo detrás, como che decía, de observación, de análise, de estudio, e, bueno, e, lóxicamente, pois, este é o lugar onde o O facemos. asfixiante non é a biblioteca na que estábamos, a biblioteca Hombre, América. no, claro, a Biblioteca América, eso sí que sería un bo sitio para estar. Para distribuirse, non? Un bo sitio para estar. Ademais, que esquecime de contarche, cando estábamos ali, que o Obradoiro e nós estivemos xogando en Perú, en Arequipa, para ser concretos, un torneo que é digno de aparecer nun deses libros que había ali. ¿no? Sí, por qué? Bueno, pois, a verdade que foi, sí. Iso está a Está, pois, a 4.000 e pico. Hai 3 volcáns que pechan a cidade, unha cidade espectacular, cunha igrexa de Santiago, por certo, de barroco colonial, preciosa, claro, preciosa. E, bueno, pois fomos a xogar un torneo co Flamengo do Brasil, con estudiantes de Bahía Blanca, de Argentina, e nós contra unha selección peruana, e foi unha viaxe especial. Incluso nomeáronme fillo predilecto de Arequipa, o ciudadano predilecto, algo así. Pero que organiza eso? Pois eso foi unha organización dali, da Federación Peruana de Baloncesto, e ali iban estos equipos de bo nivel, do cono americano, e nos fomos ali a xogar. Sí, porque Argentina e Brasil ten nivel, polo que lembro dos mundiais. Sí, ahora mesmo son exportadores, pero son grandes países con grandísimos xogadores e que tiveron xeracións, bueno, boísimas, lóxicamente. Moi boas. Dime unha cousa, quen foi e que significou para ti Moncho López? Porque isto un pouco os teus inicios como entrenador, non? Sí. Empezaches en Gijón? En Gijón, sí, empecé a idea de estador profesional da súa man. El foi o home que me chamou para o seu carón. El era adestrador xefe na Liga Endesa e necesitaba un axudante e dixome, oye, Moncho,
Por que te coñecía? Pois mira, coñecíanos aquí porque ele é de Narón e xogáramos un contra outro en diferentes categorías aquí en Galicia e coincidimos un campus deses de Dobrao e nos fixemos amigos tan amigos que hoxe en día é o padriño do meu fillo e para min é máis que un amigo, é casi un irmán, unha persona que lle debo moitas cousas e que aprezo enormemente. E lembro que estando eu aquí vendo un partido de baloncesto, sonou o meu teléfono, collino, era el, e díxome, oye, queres vir para aquí conmigo para Gijón? E entón, bueno, pois aquilo implicaba o salto profesionalismo, deixar o amateurismo, deixar todo demais e só focalizar a miña vida no baloncesto. E entón, despois dunha reflexión longa e profunda de 5 segundos, dixenlle, por suposto. Se tiñas familia? Ou ainda non? Non. Porque sempre pensa a vida dos entrenadores, bueno, dos deportistas, porque, bueno, ti agora levas moito tempo, xa chegaremos a etapa do Obrador, levas tempo aquí, pero o habitual é andar cambiando de equipo, eso. Que vivides con? Hai un sacrificio moi grande por parte da familia. No caso da miña dona, por exemplo, ela deixou o seu traballo, a súa carreira, por estar conmigo, o meu carón. E iso implicaba un grande sacrificio, non pola súa parte, pero bueno, no noso plan de vida como familia, bueno, pois estaba iso, imos dedicarnos a isto. A isto e punto. E ela, bueno, pois deixou de traballar fora de casa e veu comigo e bueno, e a partir de aí podíamos crear unha familia, viñeron os cativos. E a labor dun axudante de entrenador exactamente cal é? Porque entendo que a labor dun técnico é, pois efectivamente, máis técnica, especificar, aclarar como concepto de equipo, pero eu sei o que fai un axudante de dirección, nunha película ou nunha serie de televisión, sei cal é a súa labor, que un pouco facer o traballo bruto do entrenador, non ter que dedicarse especificamente aos actores dun xeito, transmite órdenes, por así decir. No voso caso? Pois no noso caso, primeiro que son adestradores axudantes, son tan adestradores como o primeiro adestrador e teñen a cualificación pertinente para sustituílo en calquer momento. Penso que depende moito da persoa, eu entendo o equipo dunha forma colectiva e entón, no noso caso, as responsabilidades están moi repartidas. E, por exemplo, os dous axudantes que eu teño principais, máis outro axudante de vídeo, pois eles teñen un traballo de estudio do rival, outro ten un traballo do noso estudio e análise propia do que nos facemos, un deles tutela os xogadores que están no perímetro, outro tutela os xogadores que están interiores, é dicir, hai a parte do traballo co equipo, digamos que seguindo exacto, que a metáfora do cine pois sería como ensaios individuais, non? E logo imos todos xuntos e ensaiamos de forma colectiva, pero, por exemplo, na mellora individual dos xogadores, que hai moito traballo detrás, eso é tarefa principal dos meus axudantes. Ademais, despois colaboran en moitísimas decisións a nivel clube, a hora de compoñer o equipo. Aquí entendemos o traballo de forma colectiva. Hai outros clubes ou outros adestradores que penso que estilos. Claro que supoño que se te chama, por exemplo, no caso de que Moncho te chamou a ti. Sí. Moncho. É porque, dicir, tes unhas características que se axustan ao seu estilo de entender o deporte. Quer dizer, hai que ter unha afinidade. Sí, pero tamén o bo axudante é aquel que é un pouco camaleónico, que ten a capacidade de adaptarse ao que quere o xefe, non? Imagino que no teu caso, como actor, pois os estilos de dirección tamén son diferentes e ás veces... Hai estilos que che gustan máis que outros, e onde podes enrolar mellor, claro, pero calas. Haberá directores que señan máis abertos e outros que señan máis, entre comillas, tiranos, non? Non, o quero por aquí, por aquí, por alá. E hai outros que che deixan colaborar. Eu penso que ten que ver moito cos estilos de liderazgo e entón o que cada un opte, no que se sinta máis cómodo é o que... E canto tempo estiveches en Gijón? Porque depois estiveches tamén... Pois en Gijón estive en 4 anos, 2 de axudante e 2 de entrenador jefe. E xa de entrenador jefe. Sí. Como é ese salto? Quen te dice, chaval, pasa a responsabilizar? Bueno, pois o equipo baixou de categoría, éramos un equipo humilde e entón, bueno, eu pensei que rematara a miña etapa ali, pero, sin embargo, a directiva díxome, tiveste capacitado para coller o equipo
E eu dixenlle que claro que sí, por suposto. Sería eso primeiro que xa non, imposible. Claro, bueno, pois sí, claro que xa fora noutros momentos adestrador jefe, pero noutras categorías, pero realmente era a miña primeira experiencia como entrenador jefe profesional, full time. E, bueno, ali empezou todo. Hai tensión aí. Claro, hai tensión sempre, non? Eu penso que cando me preguntan, posta nervoso, non? Antes dos partidos, sempre digo o mismo, día que non a cabeza, pois será que Ti durmes ben antes dun partido? Sí. Durmo peor despois. Xa tes moito oficio, xa son moitos anos, pero supoño que a cabeza é un repaso constante, a pesar de que tedes... Pero sobre todo despois, despois do partido, claro, con ese nivel de adrenalina que soltas, costa moito traballo. Gañemos ou perdamos, conciliar o sono. Pero o día antes... máis tranquilo. Moito máis tranquilo, sí. E a etapa en Murcia? Pois a etapa en Murcia, claro, empezaba como unha cousa maravillosa, porque era a miña primeira oportunidade na primeira división, non? Claro. Deronme unha oportunidade, como che digo, única, adestrar, como adestrador jefe na ACB, pero certo que aquel non empezou nada ben, Eu penso que, como decías antes, que hai xogadores que se adaptan aos entrenadores que se adaptan aos xogadores. Eu penso que paguei un pouco de inexperiencia pola miña parte, sen dúbida, porque tuve a miña parte de culpa, pero tamén penso que non era un equipo que me fora moito como adestrador. Nos fixemos un récord de 2 victorias e 9 derrotas. Eu era, claro, este entrenador tan novo, debutante, inexperto, e logo vi no meu sitio un entrenador que era o cuarto que tiña máis partidos na Liga, super experto. Cambiaron varios xogadores e me parece que nos restantes 22 partidos gañaron 5, cousa así, é dicir, aquel equipo xa nacera mal e mal rematou, pero teño que darlle as gracias porque deronme a oportunidade de adestrar na Liga Endesa como primeiro adestrador. E tamén servime moito para afirmarme todavía máis en principios que tiña, dixen, por este camiño nunca máis. De onde che ven o alcume do alquimista? Pois mira, ven por unha casualidade, porque un amigo periodista do xornal Marca un día escribiu algo así como el alquimista de la LEP, ¿no? Da segunda división e tal. O alquimista de la LEP, Liga Española de Baloncesto. E bueno, o que era en principio un titular máis, pois quedou para sempre. E foi evolucionando e agora estamos no alquimista de Pontepedriña, non? Que é o meu barrio daqui, como dixen antes. E claro, síntome ben, porque puxomo un amigo, o primeiro, lóxicamente, pero, bueno, cando nos meten un atún de tal, digo, este alquimista ten as fórmulas equivocadas, non? Pero, bueno, non foi algo que buscara, foi algo que me puxeron e aí quedou, e aí está. Nos deportes está cargados de tópico, na crónica deportiva, é un tópico que se di sobre o fútbol que é un deporte de contacto. Se tiveras que facer unha definición así lixeira do baloncesto, bueno, pois vai a tirar de tópico, é un deporte para listos, pero non é un tópico, é unha realidade. Bueno, é un deporte por que é un deporte para listos? Porque a toma de decisión é constante, non hai tempo, claro, non hai tempo de descanso, tanto non hai transicións nas que podas parar, camiñar, ás veces noutros deportes ves que o baloncesto é non-stop. Tedes 24 segundos para todo. Para arriba e para baixo, non? Se non estás atacando, estás defendendo, se non estás tirando, estás facendo balance, se non estás tirando, estás indo rebote, se non defendes o teu, defendes o balón, eso que fai que a toma de decisión sea inmediata e prácticamente cada segundo estás pim. Ademais, é unha toma de decisión que vai relacionada co que ti fas e co que fan os outros 9 que están na pista, non? Entón, por eso, é un deporte tan espectacular. Dame medo, pareces Jordi Évole con iso, non sei. Sí, pero eu son amable. Eso tamén é bastante máis guapo. De feito, é aquí unha persoa que te quere, que todos coñecemos e queremos e que vemos constantemente, que che ten unha especie de mensaxe, supoño que efectiva. Bueno, supongo que a estas alturas de entrevista y de conversación ya habéis podido comprobar lo agradable que puede ser una sobremesa con Moncho Fernández, con una buena copita de vino. Es algo que yo he disfrutado muchísimo con él. Hablando de baloncesto, hablando de fútbol, os podría recordar él la alineación de la Real Sociedad campeona de Liga del 81, sin ir más lejos. Pero también he disfrutado y tengo muchos momentos comunes, y entre ellos me gustaría recordar
los momentos musicales, porque tengo canciones que cada vez que las escucho en la radio, en cualquier sitio, me acuerdo de Moncho. Los Rodríguez, Dulce Condena, no importa el problema, importa la solución, esta es tuya. Y otra que hemos puesto, un amigo mío, un amigo nuestro, Carlos Osorio, Charlie, y que tiene que ver con un artículo de periódico, con una bronca en el pabellón de los deportes de Gijón y con una canción de Alaska, pero esa dejo que lo cuentes tú. Muchos bicos, amigo, que te quiero mucho. Qué bueno. Ricardo Rossetti. Sí. Es más que un amigo, es un grandísimo amigo, periodista deportivo, un amante del fútbol, seguidor del Sporting. Le debo mucho porque cuando yo fui para Gijón, que me preguntabasme antes si fuera só, fue un só, e el regaloume os seus amigos. Regaloume a súa pandilla, regaloume a súa vida, fíxome partícipe dela. El era un periodista que seguía o equipo, pero máis aló diso, tivemos unha relación que dura, por suposto, que ata hoxe. Fai un par de días que estive a falar con el, e é unha persoa a que quero moito, sí. Curioso, porque tiñas outro alcume que, bueno, acabo de descubrir que tamén tes gran paixón pola música. Antes falamos xa ti máis eu de Costas. Sí, é certo, sobre todo, claro. Sí, gusta o viño. Gusta o viño. Eres vital. E eres inmensamente vital, porque aparentemente pareces nervioso, pero non é exactamente nervio. Sí que tes nervo, tes aceiro, pero és un gran amante da vida. En algunha entrevista tú che leín iso que dice que mira, o tempo que temos é este, e este é o momento que temos para ser felices e vivir, e todo o demais é especulación. Falamos de filosofía, seríamos unhos hedonistas, non? Sí, lóxicamente, hai que disfrutar, non? E ademais que todo está moi relacionado, porque ao final falamos de arte, falamos de literatura, falamos de música. Historia humana. O viño para min é unha obra efímera. No momento que abres esa botella é unha obra de arte efímera. Ten detrás paixón, traballo, os soños de moita xente, ten unha cantidad de cousas. E logo, algo que decía Richie neste vídeo, cando estamos sentados un a outro tomando unha copa de viño, eu nunca bebo viño só, eu sempre bebo viño con alguén. Comparto, falo. Sí, bueno, sempre se dice que esa cultura do viño. Claro, e entón, bueno, pois sí que me gustan todas esas cousas boas da vida, claro que sí. Falando con quero che facer aquí un agasallo, e depois agora vamos a ir á pista e falamos un pouco. Non, espero que vai abrindo. Teñamos acertado, alguén nos dixo hai unha historia aí que el quería recuperar, que nunca puido, que nunca tivo, e ao mellor acertamos, pero ao mellor non acertamos. Estamos asesorados. Espero que teñamos entendido ben o asesoramento e que non nos trabuquemos. ¡Qué bueno, por favor! Sí, señor. Que exactamente Sí, señor. Bueno, isto é unha pasada. Isto é un artigo que escribiu Ricardo Rossetti. Espera, mírame. Aí está. Ese é Ricardo. Un artigo que escribiu Ricardo Rossetti, e esta é a foto do meu primer adestramento como adestrador jefe nun equipo profesional. E Camorriñas é un mote, un alcume que me puxo Moncho López. E ten aí unha... É difícil de explicar porque é unha mezcla entre o meu barrio, Pontepedriña, alguén que se confundiu e... Ti, Camorriñas, non sabía ben o nome. E entón, dende aquela para Moncho eu son Camorriñas. Só os meus achegados coñecen isto, é unha pasada. E este artigo, mi madre, que novo era e que pelo oscuro tiña. Sí, bueno, é tamén unha época que tiña a dentadura en mellores condicións e o pelo enteiro. 33 anos. Non te preocupes polo de Camorriñas, que eu son, bueno, manquiña, que foi un alcume que me puxen eu mesmo na praia de Vigo, casi todo o mundo sabe. Pero había un tipo en Coruña que xa me coñeceu como Manquiña e nunca me chamou Manquiña, me chamaba Barquiña. Barquiña, non? Pregúntale aí a Barquiñas, pregúntale a Barquiña se eu xa pasaba de corrixir. Pois este igual, é dun amigo noso que... E tú, Camorriñas? Pois Camorriñas. Vale, pois Camorriñas. Por favor. Bueno, creo que é un pouco obriga que pisemos parqué.
Claro, ou grada, ou algo así, o que nos por poñamos suposto. baixo dunha canasta, Así é. dunha cesta desas de melocos. Vou a deixar aquí porque terei que poñelo con estes outros... Vas ter que pedir a Recordos. Club que se dé un despacho maior para poder comprar. Xa pasa- unha disculpa. O que pasa é que teño un despacho pequeno tamén na miña casa con recordos especiais e me parece que este Ese vai a vai para ter ali. que ocupar aquela parede. Sí. Bueno, pues baixamos a pista un pouco. Claro. Non sei se tere que poñer as zapatillas deportivas. Se non deixo che unhas. Vamos alá. Que bonito. Aquí sí. O mellor invento do mundo. Unha esfera, unha pelota. A de cousas que se pode facer con isto. Todo tipo. Bueno, bien bonito que Bueno, esta era doada, esta era doada. Ese gancho de Luik, ese é un xesto que casi está... De Luik, de Clifford Luik. Claro, desaparecido, xa sabes se como fai. se tira unha canasta? A ver, vou a facer o gancho que tamén... Ah, que bonito. Che, aí super dotado. A ver si o tabuleiro mete unha. Moi fácil. Definitivamente, fora. Mellor falar de básquet que practicar. Penso que sí. Saíamos da biblioteca e dixen, tesme que explicar o que é o paso cero. Que é o paso cero? Bueno, pois falábamos antes de que o regulamento do baloncesto está evolucionando constantemente para adaptarse, bueno, aos novos tempos, sobre todo os novos corpos, sempre buscando tamén na procura do espectáculo. Bueno, pois antiguamente, dende fai un ano e pico, só se podían dar 2 pasos no momento de recibir o balón, e agora existe unha terceira vía, que é o paso cero, que permite que antes dese primeiro paso, pero se chama cero, se a recepción é en movimento, Si ves podes facer correndo. un paso máis. Entón, tes un, dous. Que é o que levan anos facendo na NBA. Exacto. É que por- Pero sempre que seña en movimento. Se o fas dende Eles parado tamén non ten que podes. ser en movimento. Eles tamén, se non son... Por iso, son cando pasos. veñen xogar a Europa, sempre decimos pasos, non lle pitan Exacto. pasos. Sí, o problema a veces disto é que falta un pouco de pedagogía por parte dos profesionais Claro, para para o e a público, xente di, sí. pero que está a pasar aquí? Claro, claro. Que son pasos e non os pitan, non? Pois é que mudou a regla. Mudou a regla. Contame o que é a famosa anécdota esta da Alaska que pasou en Xixón, porque que estábamos ali falando, Sí. quedei con ela. Bueno, pois eso foi unha anécdota moi graciosa porque tivéramos ou as nosas peñas pensaban que os árbitros estaban a pitarnos moi mal, entón fixeron unha convocatoria de 1000 trompetas para encher o pabillón e cando entran os árbitros tocar e tal. E un periodista, un amigo noso, do que falaba Ricardo naquel vídeo, tivo a brilante idea de transformar a letra de Alaska de 1000 campanas suenan en mi corazón por 1000 trompetas suenan en el pabellón. Suenan en el pabellón. Entonces era aquella parte donde un árbitro le preguntaba a otro, ¿fuiste tú el culpable o lo fui yo? Entonces aquel artigo é fantástico, pero non me lembro ahora de moitas máis, pero era mallado ata o final, fora unha cousa que caramba, e ainda nos lembramos. Eu cada vez que escoito a canción xa non escoito outra cousa que as trompetas do pabillón. Eso pasa co Suijón Alabama, todo o mundo escoita Suijón Claro, Alabama, Miña Terra canta Galega. Miña Terra Galega. E que importancia ten o liderazgo dentro dun grupo? O liderazgo, claro. Pois ten moita, lóxicamente, porque aquel que está ao fronte do grupo, primeiro ten que escoller que tipo de liderazgo quere exercer. Exacto. E unha vez que escolliches no que te sintes cómodo, pois tens que exercitalo, é unha tarefa de todos os días, non? Se queres que alguén che siga e é moi importante que consigas a raxatablixa exemplar, non? No caso dos deportes de equipo, pois o adestrador, lóxicamente, é un dos líderes, pero hai máis, non? Porque dentro do propio grupo de xogadores, Nos da cancha ten que haber os un líderes líder. na cancha, hai ese líder silencioso que é exemplar só cos seus feitos, non é necesario que fale. Hai moito tipo de liderazgo, incluso os negativos, non? Que esos tamén é tarefa do adestrador localizalos e acotalos e apartalos, non? De que me contaba unha colaboradora túa, me decía, pregúntalle
por unha campaña de liderazgo que fixo el e se lle ocorreu a el moi espectacular, que tiña algo que ver con Piratas do Caribe ou algo así. Como foi eso? Porque creo que paga Bueno, pena. falaré ca colaboradora porque eso pertence ao... O interior, o mundo privado. interior. Bueno, penso que hai que lembrar sempre que isto é un xogo que xogan rapaces e rapaces novos, e entón, pois, aquel ano era un equipo que éramos un pouco inexpertos. Aquí en Obradoiro. Sí, tiñamos moitos debutantes e chegaba unha xeira de partidos realmente difíciles, e con equipos de primeirísimo nivel, Euroliga e demais, entón, a priori, podíamos meternos nun jaleo clasificatorio. Entón, buscábamos a forma de que as presumibles derrotas, xogábamos co Madrid, co Barcelona, co Baskonia, non? 3 equipos que están na Euroliga, non nos pasaran factura anímica, e entón, pois, inventamos unha trama que tiña que ver cos Piratas, porque xuntábanse varios aspectos. Chegaba o Ecuador da Liga, e sabes que cando se cruzaba o Ecuador o Cabo de Fornos, era cando se colgaban aqueles pendientes, non? E entón íamos chegar ao Ecuador, entón era un pouco ese licenciarse en veteranía para os novos, e a vez, pois falamos do que era un pirata, non? Aqueles que saían a navegar, ás veces tiñas recompensa e outras non, pero se non a tiñas, que había que facer? Voltar a porto, a metáfora de voltar a Sar, arranxar o barco, volver a adestrar e volver a sair a navegar. E en torno a aquelo, pois creamos un mundo. Dende a pizarra dos piratas, tiñamos bandeiras, camisetas, pergaminos, tiñamos de todo, e foi unha cousa moi divertida. Gañamos algún partido, incluso algún deses que non contas a priori, pero sobre todo penso que conseguimos un estado de ánimo que fixo que fora eso, xogar, animar, que a depresión que eu creo que incluso tiñades unha bandeira pirata que se había derrota, ti rachabas e alguén tiña que cosela. Cando perdíamos a bandeira que viaxaba con nós, pois facíamos un rachón e, bueno, fíxeno no primeiro partido e dixen, bueno, hoxe... Vamos. Pero temos que recompoñernos, non? Quen vai a levar a bandeira e vai a traer a ranxada? E o primeiro foi o capitán, dixo, hoxe levo a eu. E trouxe ao seguinte lunes cosida por el. E entón, cando gañábamos, poñíamos un barco cascores do rival, e cando perdíamos facíamos un rachón. Entón tiñamos un par de rachóns, pero claro, pero a bandeira sempre volvía a estar presta para estar para outra loita. Exacto, para outra singladura. Eso é un tratamento de psicología, pero de manual, pero eso se escoita un psicólogo, podo copialo? Bueno, mira... Está moi ben. Era buscar focalizar a atención no divertido, no que é o xogo, e sobre todo sair da depresión. Logo hai unha... Bueno, en psicología isto é básico, cando prevés o que pode acaecer e isto chega e xa estás preparado e tens a resposta, xa non che fai dano. Entón, oye, que vai a pasar se o barco racha? Pois nada, o arranxamos e volvemos. En que quedamos? O esteleiro e arranxalo de novo. E era o que facíamos, ver o esteleiro cada lunes. Cal crees ti, entón, que entre este traballo psicolóxico e o traballo deportivo, cal crees ti que é o maior logro nestes cantos anos de base? 10? 9 anos xa fronte do Obradoiro. Cal podería ser? Aparte da permanencia nunha liga... O gran logro é que o asentamento na Liga Endesa é cumplir os obxectivos cada ano e, sobre todo, e son honesto, voltar atrás e o que había cando chegamos e o que hai agora, non? Eu penso que é o gran logro, ver como o club foi medrando, como sendo un equipo humilde, puxemos en valor aquelas cousas que eran importantes. Eu sempre digo aos meus xogadores, e iso fai moi fácil o nome do equipo, que Obradoiro en galego significa lugar onde se traballa. E entón... Vos pasachedes unha etapa moi difícil, de directivos, económico, de todo tipo, de claro, desaparecer. Claro, Obradoiro pasou 20 anos nunha singladura que gracias a unhos tolos, e entre comiño isto, porque eran unhos tolos que gracias a súa tolemia o equipo está aquí, pelexaron nunha batalla judicial que chegou ata o Supremo, e 20 anos despois
o Supremo tivo que conceder o seu dereito a sair na Liga Endesa e, bueno, pois dende aquela empezou esta xeira nova, non, no Obradoiro, na que se xuntou un novo obradoirismo co vello obradoirismo, onde apareceron un Consello de Administración que é o que está a darlle fortaleza, eu penso que é básico para o éxito deste equipo, e a nosa afección, que penso que é a outra gran, digamos, columna sobre a que se mantén. Bueno, aquí empezanse os partidos co miudiño. Exacto. Como aparece? De quen foi esa idea? Ou foi espontáneo? Pois Foi unha non o peña, ou sei, foi- porque foi un ano antes de que eu chegare, e me parece que foi unha quedada en redes sociais, bueno, daquela xa non había redes sociais en foros, e, oi, imos cantar algo. Miudiño. Que mellor co miudiño, non? Pon, porque é unha canción. E agora convertiuse no himno, iba a decir oficioso, non? No himno do equipo, e antes de cada partido soa e a xente que ven de fora alucina. Alucina, non? Porque é unha canción especial. Sí, que é. e ademais ver a xente cantar. Eu penso que máis que a canción é unha declaración de intencións. Ei, nós vimos aquí a pasalo ben, non? E empezamos demostrando, eso, cantando, pois, ni máis ni menos como eu digo. Tendo en conta o tipo de traballo e o tipo de obxectivos que se persiguen, entrenar a selección española é algo de honra ou dá unha satisfacción deportiva tamén? Porque supoño, por exemplo, agora mesmo a selección española ten entrenador mentres non hai competición para europeos, olímpicos ou mundiais. Que pasa co entrenador da selección? Bueno, neste caso agora mesmo, normalmente, pois o adestrador da selección fai seguimento dos xogadores, participa no diseño deportivo do resto de seleccións. Neste caso que temos, ademais é entrenador axudante na NBA, e entón durante a temporada regular fai o seu traballo na NBA e logo durante o verao pois adestra a selección, no que se chaman as ventanas. Adestrar a selección ten que ser unha honra para calquera, non? Porque adestrar os mellores do teu país e ten ese componente especial, non? Entón, pero bueno, eu no deporte non son moito de soñar ou pensar que vai a caecer no futuro, son do presente inmediato. Tampouco plantexo como un reto, non? Sino como unha, decir, efectivamente, como diferencia. Que creo que é algo que é moi importante, porque ademais de cara á promoción do propio deporte, non? Ademais esta xeración daqueles cativos que naceron no 80, que xa non son tan cativos, lóxicamente, que nos deron tantas alegrías, que en ia pensar que íamos a ser campións do mundo, non? Eso é algo que é único. Outra medalla de plata nas Olimpiadas de Pequín, tantas cousas que nos son moi difíciles de conseguir os premios. Moi difícil, moi difícil. Falábamos há un momento antes de preparar as cámaras que dicía eu que vi un partido, unha final do europeo de España contra Francia, onde destacou dun xeito como eu nunca vin destacar a un xogador. Supoño que na NBA haberá partidos así, que foi a Paul Gasol, que me deu a impresión de que Paul Gasol 90, Francia 67. Sí. O sea, foi unha cousa, evidentemente foi todo o equipo, pero collía todos os rebotes. Lembro perfectamente ese partido. Pau é o mellor xogador da historia do baloncesto español, dende o meu punto de vista, sen dúbida. Todo o que acadou, houbo outros que viñeron antes, que abriron portas, que foron precursores, pero a excelencia é Pau. Todo o que gañou dende o punto de vista individual, dende o punto de vista colectivo, facendo grandísimo o equipo nacional, como falabas, todo un xogador que xoga na NBA, que sabe no All-Star, que queda campeón de NBA, que fixo tantas cousas. Pau é un xogador irrepetible, porque há unhas condicións técnicas increíbles, un físico espectacular e, sobre todo, unha inteligencia na pista que, claro, cando se xuntan todos esos ingredientes... Alcanzar o nivel da NBA é algo que temos que rexeitar. A NBA é... Me refiro cando hai campeonatos olímpicos ou campeonatos... É moi difícil. Moi difícil, falábache da medalla de prata que era en China, e compites e perdes por 15, e compites, non? Pero que a diferencia, bueno, é que aparte de ser cualitativa e cuantitativa, teñen tanto onde escoller, tanto nivel de xogadores, que tanto física como técnicamente, pois
sempre están un paso por arriba, pero o bo que ten o deporte, el que ás veces David gañalle a Goliat. Pois creo que falamos bastante de baloncesto, de básquet, de literatura, falamos pouco de viños. Falamos pouco de viños, sí. Si tivera, que viños te gustan a ti? Blancos, tintos, que denominación de origen? Por non falar de marcas. Pois gústame, pois tamén, como che decía, que son Como na literatura, vale. Claro, como son ecléctico, pero gústame máis o viño tinto, aínda que os blancos tamén me gustan, e gústame de todo tipo de denominacións de origen, sí. Viños galegos, viños españois, viños portugueses, argentinos, No, é por saber, todo. por si un día nos volvemos ver para agradecerche esta entrevista, poder saber invitarte un viño, estar un pouco preparado e non meter a pata. Como che dixen antes, o importante non é o viño, sino a compaña. Eu nunca bebo só, entón será un placer compartir contigo unha charla. Moitísimas gracias a ti, ao clube, e que todos sexan éxitos. Gracias a ti, un placer. Unha borracheira de viño que auga non bebo, mira, mira Marusiña, mira, mira como eu